Xa temos de novo nos estudios de Radio Líder Santiago, como cada luns a esta hora, hoxe 23F, día de Rosalía, unha das nosas, imos a debatir, os distintos responsables que cada semana se sentan neste estudio, que pertencen aos 4 grupos con representación no Pazo de Raxoi. Pasado o entroido, pasadas as borrascas, pois imos debatir sobre algo que penso que é unha peza clave para o desenvolvemento das políticas para mellorar a calidade de vida dos composteláns e das compostelas. Son os orzamentos. Uns orzamentos que presentou a alcaldesa Goretti San Martín, uns orzamentos pois que toca dialogar coas distintas forzas para ter unha maioría e sacalos adiante. Parece ser que entre a previsión de que non haxa unha maioría, presentaríase unha moción de confianza. Isto quere decir que teñen un mes as forzas da oposición para falar entre elas, presentar un novo alcalde ou alcaldesa e de existir pois unha moción de censura e senón automáticamente quedarían aprobados os orzamentos. Resumido, isto penso que é así. Imos falar dos orzamentos. Que teñen os orzamentos? Que ambición teñen os orzamentos? Que carencias teñen os orzamentos 2026? Para falar de todo isto, pois xa o están vendo, temos as 4 forzas políticas, como digo, con representación. María Rozas, Compostela Aberta, moi bo día. Moi bo día. Como califica os orzamentos nun titular 2026, esos que se presentaron? Pois son uns orzamentos que apostan polas principais prioridades de Santiago, que apostan polo social, que aposta pola mobilidade e que aposta por algo que creo que todos deberíamos estar de acordo, que é o mantemento da nosa cidade. Pues moi ben resumido, así me gusta. María Rozas, Compostela Aberta. Nerea Barcia, aí por aí a temos. Nerea, moi bo día. Moi bons días. Titular do que para o Partido Popular entende que son estes orzamentos presentados hai pouco e que irán a pleno próximamente. Pois a verdade é que como titular definiría como difícil porque temos un descoñecemento total destes orzamentos, entonces difícil falar deles, poñería como titular do Partido Popular. Perfecto. Partido Socialista, PSDG, PSOE, Marta Val, moi bo día. Moi bo día. Pois á espera de coñecer a letra pequena, o detalle do orzamento que foi aprobado en Xunta de Goberno extraordinaria a semana pasada, o que todavía non tuvemos acceso a ese expediente. O Grupo Municipal Socialista, de entrada, insistindo a espera de coñecer a letra pequena, definíamos os orzamentos como moi pouco ambiciosos, nada transformadores, e isto é algo moi importante tendo en conta que previsiblemente serán os últimos orzamentos da legislatura, e preocúpanos a pouca ambición que percibimos en estos orzamentos e a ausencia de elementos transformadores que hai nos mesmos. Non hai ningún elemento transformador. Manuel César, BNG, moi bo día. Moi bo día. Como son estes orzamentos presentados? Eu non sei se empezar co titular que pides ou contradicir xa o que levo escoitado. Un breve titular e empezamos a debatir. Porque, a ver, estes orzamentos son os orzamentos que poñen as persoas no centro das políticas municipais e son uns orzamentos que teñen un espírito transformador da cidade, do concello, e tamén son uns orzamentos que están baseados en ouvir o que son as demandas veciñais de todos os colectivos que participan pois no concello. Pois levamos ouvindo durante todos estes meses a todos estes colectivos e fruto desto reflexanse nos orzamentos. En canto ao que quería contradicir, empezamos xa a debatir. Pois vai ser o único punto deste debate. Que diga o PP que non coñece os orzamentos, pois ten toda a súa lógica, porque total para que os vai coñecer, para votar en contra, como vota en contra non é a nosa culpa votar en contra de aprobar facturas, de pagar aos fornecedores aos que o Concello debe cartos. No caso do Partido Socialista xa me parece máis grave, porque sí que se lle foi pasado un anteproxecto de orzamentos onde estaban recollidos pois as liñas xerais deste proxecto, non? Entón, é dicir que tanto o Partido Socialista como non adscritos coñecen o que é o grosso do proxecto de orzamento. Cal é o grosso? BNG, Compostela Aberta, o grosso, xa por entrar un pouco, claro, falar duns orzamentos son tantos frentes, pero cal sería o grosso? Como o definía antes, escoitando a cidadanía e demais, pero que teñen estes orzamentos xa para
para que a priori aqueles aliados, nas escritas PSD e PSOE, están poñendo tamén en consideración estes orzamentos. Que teñen? A ver, estes orzamentos, como decía, son os orzamentos da xente. Entón, teñen, por exemplo, que os servizos públicos, a maioría dos servizos públicos, experimentan un aumento importante nas súas partidas. Por exemplo, transporte público, servizo de axuda no fogar, comedores escolares, conciliación. Despois tamén é un orzamento donde aumentamos o que é a dotación de persoal ao Concello, das 42 prazas que se xubilan, non se amortiza ningunha, créanse 3 prazas de policía máis, créanse 2 prazas máis de administración, as 12 prazas que se transfiren da UMAD tamén se recuperan todas, creando 6 novas prazas de bombeiros, vale? Tamén son uns orzamentos donde experimentanse melloras salariais importantes, froito da negociación que tuvemos pois para acadar o acordo con policías e bombeiros, pero non tan só, tamén se recollen pois outras melloras como son os aumentos retributivos por parte do Estado. Despois, como digo, son uns orzamentos donde se afonda moito nos servizos públicos, por exemplo, como acabo de decir, transporte, SAF, etc., pero tamén no que é o tratamento de residuos. Hai unha importante partida de aumento da EDAR, do que é a depuración e a recollida de lixo e tamén o tratamento, non? Entón, estamos investindo nas persoas, son os orzamentos que invisten nas persoas. Marta. Sí. A ver, nós evidentemente sí que tivemos acceso ao orzamento. O que dixen é que necesitábamos ver o detalle do orzamento para ver en que medida as nosas propostas, as nosas 70 propostas, en que medida foron incorporadas. Xa sabemos que algunhas... Hubo 70 propostas do PSD e PSOE aos orzamentos. Bueno, 68 propostas, para ser exactos, pero en torno a 70 propostas. A ver, nós seguimos dicindo que nos parece un orzamento pouco ambicioso. Estamos a falar, segundo o Goberno Municipal, do orzamento máis grande da historia do Concello de Santiago de Compostela, 148 millóns de euros. Pero, sin embargo, o investimento pincha, é dicir, pincha non xa solo con respecto ao orzamento do ano 2025, pasa de 12 millóns con 4 a 6,3 millóns de euros, representando apenas o 4,26% do orzamento, senón en investimento, senón que o anexo de investimentos. Eu fixen os cálculos dende o ano 2019, pero eu creo que dende o ano 2012 o anexo de investimentos máis baixo da historia deste Concello. E por eso decimos que non hai elementos transformadores, porque se algo sirve o anexo de investimentos capítulo 6 e 7 é precisamente para transformar tamén a cidade. Non negamos que o capítulo 2 que incorpora ou pode incorporar importantes políticas públicas, o servicio de axuda do fogar, os que é o mantemento, non negamos, porque realmente sabemos que son partidas importantes, pero nos preocupa o pinchazo que se produce no anexo de investimentos, que precisamente as partidas económicas coas que un goberno municipal pode facer verdadeiras políticas transformadoras. Non coñecía Nerea Barcia o Partido Popular estes orzamentos, hoxe a ver se os coñece un pouco máis grazas a este debate. Hai unha postura, entendo, de visión totalmente distinta ás políticas do BNG Compostela Aberta, de aí a votación do no nese pleno próximo. Sí, claro, nós temos a información que temos gracias a prensa. O que nos queda claro, non temos claro que os orzamentos, o que temos claro é que o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta é o goberno da mentira, o goberno da improvisación, o goberno de incumprimento, da perda de poder, de fondos, sin transparencia, e o que me chama a atención é que di que é o espírito transformador. Eu chamaríalle, co que fixeron o ano durante este ano, chamaríalle espírito destransformador, puxeron a cidade patas para arriba. Decía que atendían as demandas dos veciños. Non sei a que veciños escoitaron, porque as demandas, a vista está como está a cidade. Falaba de conciliación. Que conciliación? Como están os centros socioculturais? A iso lle chama vostede conciliación. Servicios públicos. Como está o transporte? Como está ese contrato de transporte? O que volvemos a decir é que falta de planificación, e a vos enchese vos a boca
falando de uns orzamentos, non? E o Partido Socialista di que os orzamentos que non son vos, pero bueno, vanllos aprobar a ver que pasa. É unha pregunta, Marta, se ¿no? ellos van a aprobar ou unha afirmación? Non sei, a ver. Como estamos dicindo estes días, e de algún modo trato de decir, necesitamos ver o detalle do orzamento. O orzamento foi aprobado nunha xunta de goberno extraordinaria, nós temos que ver, analizar en que medida algunhas das nosas 70 propostas están incorporadas e en función deso decidiremos o noso voto. Nós estamos a dicir que é un orzamento moi pouco ambicioso, nos preocupa a baixada profunda que hai no anexo de investimentos e incluso nos vamos máis alá, nos preocupa a xestión que está a facer este goberno dos novos fondos europeos captados, dos fondos EDIL. Dende o noso punto de vista, non quero adiantar titulares, a verdade, pero habería que ser máis ambicioso. Pode adiantalos, Non, habería que ser máis ambicioso desde o noso punto de vista en consignar fondos europeos, en consignar novos fondos EDIL, porque senón, moito nos tememos que os fondos captados para Santiago Norte, pois, non sei se poden estar en peligro, pero, dende logo, pérdese a oportunidade que con estes fondos se ten de captar máis fondos. Eso é moi importante. É dicir, hai unha consignación moi modesta desde o noso punto de vista de fondos EDIL, de novos fondos EDIL nestos orzamentos, e iso pode afectar a capacidade do goberno municipal, a calquera que sexa o goberno municipal que estea, eso pode afectar a capacidade do goberno municipal de captar novos fondos europeos e tamén pode afectar a propia viabilidade dos fondos europeos que se acadaron a día de hoxe, 8,7 millóns de euros, creo que con cargo o novo programa EDIL. Pois entonces hai que deixar a un lado o teatro e veremos un voto contundente por parte do Partido Socialista ante estes orzamentos pésimos deste goberno de Compostela. Hoxe tamén viamos en el Correo Gallego que o centro desta mesma calle, desta mesma rúa dos maiores estaría en peligro se non saen adiante os orzamentos, ambicioso proxecto de xuventude en Salgueiriños, sí, bueno, pedía Manuel e María, tedes a palabra. Se me permiten, porque eu quereime antes co titular, que ademais foi moi guiada e o resumín en 3 palabras, entonces sí que me gustaría, pois igual que os meus compañeiros, falar un pouco sobre os orzamentos. Como xa se dixo, estamos con orzamentos de 148 millóns de euros do Concello de Santiago, máis de 150 millóns de euros orzamento consolidado, eso quere decir orzamento do Concello máis os das diferentes empresas municipais, organismos autónomos, e, por tanto, é a cifra máis elevada do orzamento do Concello de Santiago, creo que podemos decir, de sempre, histórica. Claro, decir isto por un lado, e por outro lado, tachalos de falta de ambición, a min paréceme incoherente. Como podemos ter no Concello de Santiago o orzamento máis elevado da historia do Concello de Santiago e ao mesmo tempo calificalos de pouco ambiciosos? Eu creo recordar que o último orzamento aprobado polo Partido Socialista que eran 128 millóns, 129, 20 e pico millóns de euros menos que este. Eu creo de verdade, agora vou a esa segunda parte. Eu creo de verdade que unha cousa é incoherente ca outra. E vou a esa segunda parte. A min paréceme un error pero tremendo e máis vindo por parte de un grupo político da esquerda calificar ambición e calificar pois que un orzamento importa en función do cemento que leva ese orzamento. Eu discrepo, e a miña organización política Compostela Aberta discrepamos absolutamente de que o cemento sexa o que nos califica se un orzamento municipal é bo ou non. Eu vou poñer exemplos. O Servizo do Ciudadano Fogar incrementouse neste mandato e volverá a incrementarse o seu orzamento, incrementouse neste mandato máis de 3 millóns de euros. Non son cemento, pero sí que son programas que cambian a vida a xente. O transporte público non son investimentos, tampouco está nese capítulo de investimentos que tanto preocupa o Partido Socialista, pero creo que unha das principais demandas e preocupacións que teñen os veciños e veciñas de Santiago é que teñamos outro transporte público. Case 9 millóns de euros van no orzamento. Por certo, cabe recordar canto iba no orzamento do Partido Socialista, porque eso sí que era falta de ambición, señora Val. Eu creo recordar que non chegaban aos 5 millóns. Despois,
Eu creo de verdade que este orzamento, o Galla, por suposto, verá máis recursos, entón sempre sería un orzamento mellor, pero creo que aglutina moi ben as necesidades e prioridades do Concello de Santiago. O decía antes, a parte social, volve a incrementar o social, hai unha aposta polo transporte público, pero tamén nas obras que hai, pois hai obras pensadas de forma moi concreta para colectivos que consideramos que deben ser prioritarios. O decías, San Pedro de Mezonzo, a obra para facer unha casa dos maiores que 1 millón de euros está nese anexo de investimentos e que se non hai orzamento, pois peligra ese investimento tan necesario, pero tamén o podemos facer esa mesma reflexión desde o punto de vista do colectivo da xuventude, e aí temos a Factoría Moza, ese proxecto que transformará a estrutura do edificio comarcal para Parque de Bombeiros de Salgueiriños, que leva 20 anos nun esquelete e que a intención é que sexa pois un edificio que marca un antes e un despois nas políticas de xuventude no Concello. Despois temos tamén obras moi necesarias en instalacións deportivas. Eu creo que hai que facer unha reflexión de como están as instalacións deportivas da nosa cidade e da necesidade que teñen pois de mellorar. Eu creo que calquera que teña os seus fillos ou fillas exactamente xogando algún deporte en Santiago é consciente de que se necesita aí unha aposta. E nestes orzamentos vai unha aposta. O estadio de San Lázaro, Lamas de Abade, eu creo Villestro, eu creo que son os orzamentos que remato xa, creo que son uns orzamentos que enfocan as prioridades, insisto, que deberían ser de toda a corporación municipal. E por último, o asfaltado, como temos Santiago agora mismo despois destas borrascas, todo cheo de fochancas. É necesario, super fochancas. Así que non só acontece en Santiago, porque este fin de semana estiven vendo a prensa de outras localidades e vimos que é algo que nos está acontecendo en todos lados, efectivamente. Eu estive esta fin de semana, que o que ter unha filla que xoga e compite en Vigo e na Coruña, e ambos tamén estaban moi mal, pero tamén se fai unha aposta nestes orzamentos precisamente para arranxar ese problema que temos nas estradas. Pedíame a palabra rápidamente Manuel César. A ver, antes de responderlle a Marta, voulle responder a representante do Partido Popular, que nos chaman mentireiros, non? Pois é verdade. Claro, despois de escoitar o señor Berea no último pleno repetindo unha mentira moitas veces para ver se se facía realidade. Que mentira? Pois a que repetiu moitas veces. Repita, diga aquí. Non a vou a repetir. Sabe moi ben. Porque sabe que non é mentira. Era un matraquiño sobre a alcaldesa, que repetiu sobre a alcaldesa moitas veces. Non a vou a repetir. Entón, como aprendí de web, pensa que repetindo unha mentira moitas veces se convirten en verdade. Porque o goberno de mentiras. Escoitamos ao señor César e agora... Non a interrumpir. Non a interrumpir. Señora Barcia, non a interrumpín. Por lo menos algo máis de respeto cara a vostede teño. Moi ben. Eu tamén teño respeto e educación. Si xa o está demostrando e tamén o demostra nos plenos. Sí, como vostedes tamén que agora mesmo está o demostrando. Sí, claro. Moi ben. Ben, o espírito transformador e tamén o nivel de investimento, pois tamén se ve no investimento que se fai nas persoas, en servicios sociais. E en conciliación, como acabo de decir. Recollemos tamén, ao cabo de que acaba de decir a señora Val, moitas das demandas que fruto das negociacións que levamos a cabo están recollidas nestes orzamentos tamén. Non estarán recollidas a 68, pero están moitas, e vostede se avanza que están recollidas vostede está dicindo que sí coa cabeza, señora Val, vale. E despois tamén está ben pois a capacidade de investimento que temos nos nestes momentos é moi reducida. A aplicación das regras fiscais que vostede non viviu, a nos se nos aplica a raxatabla. E só nos podemos endebedar no préstamo que devolvemos. Non podemos endebedarnos máis que o préstamo que devolvemos. Entón, a capacidade de endebedamento que ten o Concello, a pesar de que o noso ratio de endebedamento é dos máis baixos das grandes cidades, estamos moi por debaixo da metade do límite legal de endebedamento. O sea, nós non temos un problema financiero para non podernos endebedar, nós temos un problema legal que nos impiden endebedarnos. Pero, por outra parte, tamén hai que ver a xestión. Vostede, o último orzamento que xestionou, vostede só deu executado o 16% dos investimentos.
Nos o ano pasado executamos o 25%, por tanto tamén é moi importante. Falamos dos fondos EDIL. Vostedes deixaron, cando abandonaron o goberno, sen licitar fondos EDUSI. Deixaron sin licitar fondos EDUSI sabendo que ese ano acababa o prazo para a súa xustificación. Deixaronnos sin executar e sin licitar. Sí. Entón, polo tanto, é importante levar orzamentos, elevar investimentos no orzamento, pero tamén máis importante é executar o que se leva. Vale. Por partes, contestando ya a concelleira María Rozas, evidentemente o anexo de investimentos non é só o cemento. O anexo de investimentos, como vostede ben sabe, é precisamente toda a política transformadora que vostedes queren meter práctica, sí, toda a política transformadora que queren meter vostedes con cargos fondos EDIL. Por exemplo, falando e traendo a colación os seus fondos EDIL, o anexo de investimentos é a reurbanización da avenida do Cruceiro da Coruña. Hai algo consignado? Cero. O anexo de investimentos é a reurbanización da Praza da Ultreia. Hai algo consignado? Cero. O anexo de investimentos é o barrio da Almáciga. Hai algo consignado? Cero. O anexo de investimentos é a construción dun equipamento multideportivo en Santiago Norte. Hai algo consignado? Cero. Estoulles a poñer o foco, o Grupo Municipal Socialista estalles a poñer o foco en algo moi importante. De acordo coa normativa de fondos EDIL que vostedes o coñecen perfectamente, a 31 de marzo teñen que ter xustificado polo menos un 20% da axuda. Estamos a falar de 1.746.000 euros. Canto están consignando vostedes, polo menos que non sepamos, de fondos europeos puros e duros? 725.000 euros. Xa lle están dicindo a Europa, xa lle están dicindo o Estado español, quítennos fondos europeos e repártano entre outras entidades locales que sexan capaces de acadar cando menos o 40%, porque é moi importante, se a 31 de marzo do ano 2027 as entidades locais teñen executado polo menos o 40% de fondos europeos, poderíamos captar novos fondos. Eu son consciente que o orzamento do Concello de Compostela ten un gasto corrente moi importante, pero precisamente sendo consciente deso, necesitamos xestionar moi ben os fondos europeos. Non porque o orzamento sexa o máis alto da historia, que eso é verdade, estamos falando de 148 millóns de euros, non pode ser, non é un bo orzamento. Non é un bo orzamento porque o anexo de investimentos está por debaixo, está por 6.300.000 euros. Eso non é un bo orzamento. Sobre o tema dos fondos europeos, evidentemente sí, quedaban algunhas cuestións perdentes de licitar. Non bastantes. Nos entregamos yo EDIL con un 80% prácticamente de licitado, executado e en licitación. E sirva como exemplo, por exemplo, a operación de modernización da administración local. A operación de modernización da administración local, esta concelleira que levou precisamente modernización da administración local, colleuno do Goberno de Compostela Aberta con 0 euros de execución. Era unha operación de 1.200.000 euros. Saben a canto foi a operación? A 1.800.000 euros. Estamos falando de unha sobreexecución, algo bastante excepcional e algo bastante extraño para este goberno. Por eso se deixaron sin licitar a páxina web. A min de verdade que me o ano que abandonaron o goberno. Esperamos a María Rozas, tamén pide gustaríame que da mesma forma que non nos gusta que nos reprochen determinadas cuestións, non callamos no mismo. E digo isto polo exemplo que acaba de poñer a concellera Marta Val sobre a execución dos fondos EDIL e a execución dos fondos EDUSI. Da mesma forma que cando o señor César lle dixo que vostedes deixaron cuestións sin executar en licitación cando remataba medio ano máis tarde, non pode vostede botar en cara a Compostela Aberta que deixara cuestións en licitación como a administración electrónica que remataba o prazo non medio ano máis tarde, senón case 2 anos despois. De todas formas, eu creo que debemos de centrarnos no importante que hoxe era os orzamentos. E primeiro quero trasladar, antes de que salten as alarmas por estas declaracións que fixo a concellera do Partido Socialista, que non é
que tal e como temos agora mesmo edil no orzamento vayamos a chegar ao 20%, senón que o cálculo é que vamos a chegar ao 40% para solicitar máis fondos e entrar pois nesa categoría de concellos que solicitan máis fondos ao 31 de marzo. E vou a explicar como, pero sí que lle pediría ao Partido Socialista que se ten algunha dúbida, pois que pregunte, que tivemos diferentes reunións. Pedino fai como 2 semanas con plan de acción integral, quero que quede claro, da EDUSI, e non o O plan de acción integral, señora Val, pois está subido na página web, non é tan difícil. Pero de todas porque formas, o plan foi solicitado por 20 e concedeuse 8,7. Bueno, pero contesto, non, señora Val, non se solicitaban 20 millóns, porque eran 60-40, solicitábanse 12 millóns e 8 eran recursos propios. Bueno. O plan foi concedido por menos, pero se vostede eu de verdade que lle pediría que se informara antes de falar. Se vostede mira a resolución do Ministerio, sabe, porque acaba de decir que non hai que facer asustes porque ata 31 de marzo aqueles concellos que a 31 de marzo cheguen ao 40% poden ampliar os seus fondos concedidos. Entonces, o plan sigue sendo o mesmo que se presentou e desa forma o Goberno o trasladou en diferentes ocasións que non se iba a descartar ningún dos proxectos presentados, pero que ademais vostede aquí empezou a saltar as alarmas dicindo levan no orzamento menos do que deberían levar, porque non sei que cálculos facía de que tiñamos menos dun millón. Claro, pero vostede non está tendo en conta que no Adil temos García Lorca, que xa temos orzamento, que é máis dun millón e pico de euros, que hai que sumar a ese millón que vostede ten. Vostede non está tendo en conta que no orzamento do 2025 xa tiñamos unha partida para a reurbanización de Ultreia e que aínda temos, e por tanto se lle suma a esa execución. Señora Adal, eu teño por vostede por unha persoa bastante rigurosa, pero creo que as declaracións que fixo hoxe aquí nesta tertulia non o foron. Quere falar Nerea, pero por alusións, Marta? A ver, eu ciñome, nós solicitamos evidentemente, porque sí que somos serios e procuramos ser moi rigurosos cos datos, solicitamos ao Goberno Municipal que nos pasase precisamente o plan de acción integral. A día de hoxe aínda non o temos. O que nos está a decir o Goberno Municipal é que cos fondos obtidos, en lugar de executar novas actuacións, vai a meter gasto executado. E que os fondos obtidos estaban para eso. García Lorca estaba nos fondos obtidos. Vostedes poden reprogramar, e sendo máis ambiciosos... Non lo deron para que non lo deron, señora Val. Podo acabar. Para García Lorca vostedes xa tiñan fondos. Eso é moi importante que a cidadanía o sepa. Para García Lorca vostedes xa tiñan fondos. De feito, a obra está en execución. En consecuencia, ten fondos. Os fondos, en teoría, se captan para facer novas actuacións. Actuacións transformadoras. Bueno, eu entendo que igual para o Goberno Municipal... leamos para o Goberno e para o Goberno do Estado, para o Ministerio, que inclúe así na súa convocatoria, señora Val. A ver, María, pero o seu, e sería, perdón, a voceira de Compostela Aberta, o correcto sería que se fixesen novas actuacións. Pero que ninguén di que non se poden facer novas actuacións. Ti liberas un crédito. Alguén me entende, eu entendo. O crédito, María, o crédito está pagado porque precisamente vostedes están executando o fondo con cargo a un préstamo, non é que se vaya a liberar crédito, non é que se vaya a liberar crédito, e en consecuencia, e se se vai a facer eso, todo ten que pasar polo pleno, en absoluto se fixo ningún tipo de momento, pero pasará polo pleno, pero que García Lorca está certificando, están pagando García Lorca ou non están Sí, pagando? pero García Lorca está na edil. A pregunta é, Concello de Facenda, García Lorca está na edil ou non está? Salió nos medios de comunicación ou non que trato de decir este a mensaxe que quero que quede clara. Os fondos europeos, e isto é moi importante. Os fondos europeos non se poden captar para xustificar o que xa está executado. Ou non se poden captar, ou non se poden, está na propia convocatoria. Non diga cousas que non se poden. Ou non se poden, podo falar. É que está vostede estás dando conta que está dicindo algo contrario do que está na convocatoria do Goberno do Estado. Pero podo falar, solo concluir. Adiante, Marta, e despois Nerea, que tamén quere intervir. Os fondos debense utilizarse para facer cuestións novas. Non ten sentido xustificar con cargo a fondos cousas executadas. Demostra a incapacidade do Goberno municipal. Levantarme da tertulia e marchar, Álvaro, porque isto é un puro teatro. Temos un concelleiro que solo asinte, unha concelleira do Partido Socialista que está moi indignada,
agardamos que tamén presente a súa indignación o día do pleno e a súa votación. E con mentiras, metían a Borja Verea polo medio aquí o concelleiro de Facenda, dicindo que mentía, non? Mentira tras mentira, e o que dixo unha gran verdade, pero estamos acostumados que o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta lle gusten as mentiras, entonces as verdades non as aceptan. Por outra parte, para que queren presupostos se non son capaces de manter unha cidade, de executar, de facer? Fixeron, desde que gobernan, aprobaron 2 orzamentos. De que serviron eses orzamentos? Melloran os servizos públicos? No. Mellora o mantemento da cidade? No. Hai menos baches? No. Funciona mellor a administración? No. Máis vivenda? No. Cidade máis limpia? No. A resposta é non. Santiago xa dá igual que teña orzamentos ou non orzamentos, porque todo vai a peor. Desde que Goretti San Martín goberna a cidade de Compostela, isto vai a peor. E a realidade, se salen á calle, se escoitan a veciñanza que din escoitar, ven a realidade. Para que queren orzamentos? E outra cousa, se non son capaces de dialogar, porque sabemos que aquí non foron capaces de dialogar entre os seus cómplices que os puxeron aí como alcaldesa Goretti San Martín, que queren? O sea, se non teñen o voto a favor dos seus cómplices, que queren? Que pretenden levar? Que orzamentos? Varias preguntas, señor César, que lle formula García. A ver, o concelleiro de Facenda sinte coa cabeza porque sabe respetar o turno de palabra. Mentira. Mentira, señor César, sabe que mentira. Asinte coa cabeza porque sabe respetar o turno da palabra. Porque está perdido, porque non sabe que facer antes non como outra que non sabe respetalo, nin nas tertulias, non son outra, teño nome. Nin nas tertulias, nin nos plenos. E respeto, e teño nome, son Nerea ou como me queira chamar, pero teño nome, non son outra. Se estuvera no meu anterior traballo de profesor, igual xa tería tomado algunha decisión, pero claro, aquí non podo facelo, entende? A mí non é profesor meu de nada e por favor pídolle respeto de novo. Pois aplique os demais. Fixo varias preguntas a representante do PP, bueno, ten o turno de palabra, señor César. Nós temos claros os investimentos que levamos e como se estamos executando. Dicen que o grau de execución dos investimentos nosos é o maior nos últimos anos. Nada que ver con cando gobernou o PP, que era do 15%. Vale. O único investimento que coñecemos do PP nestos momentos é que van comprar unha tuneladora. Falen dos orzamentos que teñen vostedes, que van a facer? É o único que propuso o señor Verea no pleno, comprar unha tuneladora non só para furar a Virxen da Cerca aos rentes da muralla de Santiago, sino que ademais nos sorprendeu que agora quere furar Belvís. Entón, ese é o único grau de investimento que ten o Partido Popular. É o único. Sí. Nerea María. Sí, bueno, eu pedira antes, creo. Pediu María e despois. Sí. A ver, eu se estou de acordo con algo coa portavoz do Partido Popular é que a esta tertulia viñemos a falar dos orzamentos do Concello de Santiago, pero a primeira que non dixo absolutamente nada sobre os orzamentos do Concello de Santiago foi a voceira do Partido Popular. Empezou a súa primeira intervención dicindo que era o goberno das mentiras, o goberno da manipulación e non sei cantos máis insultos. E dixo isto sin ningún tipo de argumento, que eu entendo que está moi ben que veña co eslogan que ten que soltar o Partido Popular na tertulia escrito e que o lea, pero ás veces fiar un argumentario pois non está de máis, porque despois de case unha hora de tertulia, descoñezo cal é a opinión do Partido Popular sobre orzamentos e cales serían as súas propostas. E, sin embargo, cada vez que escoito a voceira do Partido Popular falar, o único que escoito pola súa boca é insultos hacia os demais. Eu quero que me diga en que estou mentindo, eu quero que me diga en que estou manipulando, eu quero que me diga a súa opinión sobre os orzamentos municipais e non outro tipo de valoracións que, insisto, creo que non eran o obxecto do debate desta tertulia. Nerea. En primeiro lugar, non ten que facer unha figura paternalista comigo, vale? E son unha muller adulta e teño tamén palabra, a mí nadie me prepara nada, eu son consciente de todo e teño voz e palabra. Por ser unha concelleira xoven non quere dicir que sea parva e non entenda. Vale, pois parece que tiña que decir que éramos o goberno da mentira e non nos explicou por qué. Claro, porque o que fan é mentir. Claro. Porque o que fan é... En que mentín, señora Barcia? En que mentín? Pois dígame, por favor, en que mentín? Acabo de decir que tiveron 2 orzamentos aprobados que fixeron
En que melloras ti a cidade? En que mentín? Eu dupliquei o orzamento do Servizo Ciudadano Fogar, quedei sin lista da Garda, pasei de ter 100 persoas en lista da Garda a ter 0. Como vamos a opinar dos orzamentos? Pero non quere que lle conteste o que me está dicindo que mentín. Porque senón Pero usted está dicindo que mentín. Estáme dicindo que mentín porque aprobei uns orzamentos que non melloraron en nada a cidade e que, por tanto, minto. Eu dígolle que os orzamentos que aprobei ata o momento nas áreas nas que eu son responsable en cuestións como incrementar 3 millóns de euros o Servizo da Ciudadano Fogar, que para que valeu? Debería sabelo vostede, entre outras cousas valeu para eliminar esa lista de espera que había de máis de 100 persoas que heredamos do Partido Socialista. Entre outras cuestións tamén incrementei as becas de comedor escolar. Para que valeu? Para que 2.000 crianzas, e non menos de 1.000 como había antes, para que 2.000 crianzas de Santiago teñan beca de comedor escolar. Así funcionan os comedores pero eu escolares. estou dicindo para que valeron os meus orzamentos. Pero que non se ven. Non se ven reflexados. Vostede cree? Non se ven. Se non hai orzamentos, se non hai orzamentos e se non se incrementan as becas de comedor escolar, a xente non ten beca, porque os orzamentos son unha ferramenta necesaria para despois facer as políticas públicas. Se non metes nos orzamentos a casa dos maiores, esa obra non se pode facer. Se non duplicas o orzamento do Servizo Ciudadano Fogar ou duplicas o orzamento de autobuses, non o podes ter. Señora Vale, eu acabo de poñerlle exemplos concretos. Señora Barcia. Perdón, señora Barcia, eu acabo de poñerlle exemplos concretos que vostede decía que mentía. Sí, eu non minto, sí, Servizo Ciudadano Fogar, becas de Servizo Ciudadano Fogar, becas de comedor escolar. Mellorou o mantemento da cidade? Tampouco. Eso non é responsabilidade mellorou o miña. mantemento da cidade. Estamos falando en global. Non, señora Val. Señora Barcia. Señora Barcia, perdón, vostedes dixo que estaba mentindo. Perdón, isto é que é unha costume habitual porque sempre que falo de orzamentos falo coa señora Val. Vostede dixo que estaba mentindo. Eu dígolle, en que mentiré cando digo que os orzamentos que eu aprobei nas miñas concellerías serviron para mellorar a vida a xente. Dígolle, incrementei o Servizo Ciudadano Fogar e vostede di, para que sirve? Pois acabo de poñerlle exemplos. Entón, antes de chamar mentirosos os demais, midamos un pouco as nosas palabras, Mídanas primeiro vostedes. No, aquí a única que empezou con insultos foi vostede. Marta Val. Un apunte, non por meter máis cartos se xestiona mellor. Eso é moi importante. Eu penso que a veces... Pero o Servizo Ciudadano Fogar é mellor agora que na súa época. Pero eu só digo eso. A voceira de Compostela Aberta eu diríalle que ela, ademais de ser concelleira de Servicios Sociais, en donde é evidente que hubo un incremento importantísimo de gasto, porque eso é así, haberá que valorar a xestión, se mellor ou peor, pero dende logo, máis gasto, máis crédito meteuse. De feito, o Servicio da Axuda no Fogar pasou de 3 millóns a 6,600.000, creo que vai este orzamento, 6,300 ou 600. Entonces, non sei se xestiona mellor, pero dende logo é unha evidencia que non se pode negar que se mete máis crédito. Eso é evidente. Pero eu voto en falta, por exemplo, e xa centrándonos nas súas competencias, que hai de dinamización económica, que medidas rompedoras e que medidas importantísimas hai en materia de dinamización económica, porque basicamente continuista, porque insistimos, tendo o orzamento máis alto da historia, hai que diversificar máis. É importante ese punto. Eso é importante. Por qué? Porque senón chegará un momento en que nos faltarán ingresos precisamente para seguir financiando o gasto público. Temos que meter no orzamento elementos que nos permitan dinamizar a economía, elementos que nos permitan dinamizar o comercio, e votamos en falta isto xunto con, evidentemente, con un mellor anexo de investimentos que para nós sí que implica transformación da cidade. Valoramos positivamente un elemento importante e que foi unha proposta do Grupo Municipal Socialista. Valoramos que as 12 prazas da UMAD se transformen, polo menos parcialmente, en prazas de bombeiros. Esa foi unha proposta feita polo Grupo Municipal Socialista, unha proposta sensata, unha proposta con cabeza e que se incorpora ao orzamento. Insisto, veremos a letra pequena para definir a nosa postura de voto. Pois eu non vou a facer o seu anuncio, pero vou adiantar un pouco. Hai unha proposta no orzamento de promoción económica vinculada precisamente a unha experiencia de captación de investimentos, así que cando queira a falamos con detalle e espero, por tanto, o voto a favor do Partido Socialista no pleno, xa que acaba de poñer aquí que unha das cuestións que terían en conta sería precisamente esa. Como podedes ver, non temos o detalle de todo o orzamento.
Está Xa no orzamento, xa se se non está poñendo preguntaron de que poñía manifesto, aí. digo, porque nos dicen que nos pasan todo. Señora Val, vostede ten orzamento. Todo, eu teño orzamento, pero bueno, dende logo, xa sabe vostede, nos preguntamos polas cuestións Pois por que isto máis non ou menos preguntaron. Bueno, claro, porque igual é que teñen que vostedes pasar como facía o Partido Socialista, que pasaba exactamente, prácticamente a que se destinaba cada partida. Bueno, señora Val, Bueno, que estábamos as dúas aí. Igual, señora Val. pero créanme que me acordo perfectamente, Pois eu créanme. tamén. Igual, bueno, pero igual o que tiñan que facer precisamente é pois transparentar máis, que é o que dende logo votamos en falta moitas veces en este goberno municipal, a falta de transparencia, pero bueno. A xente que nos este escoitando agora mesmo, recta final deste tempo de debate, bueno, discrepancia entre algunhas forzas, a defensa do grupo de goberno destes orzamentos, unha visión totalmente distinta a que ten o Partido Popular e algún punto de acordo sae en conclusión do Partido Socialista. Os catro lle pregunto, cando será este próximo pleno? Hai data para o pleno onde se voten os orzamentos, señor César? Non hai data de momento, será en marzo? Será en marzo, pero non hai data concreta aínda. Deste ano. Señora Barcia, é moi graciosa vostede, non sei se este é un programa de humor. Pégaseme de vostede, non sei se é un programa de humor, pero creo que se equivocou de programa. En marzo deste ano, non sei se nos poden adiantar algo de como avanzan as negociacións co grupo de non adscritas. Señor César, señora Rozas. A ver, as negociacións nos levamos negociando tanto co Partido Socialista como co grupo de concelleiros non adscritos durante todos estes meses, e nos a esperanza que temos é que acaben apoiando os orzamentos. De feito, pois, como acaba de recoñecer a señora Val, pois, algunhas das propostas que puxeron en riba da mesa están xa no proxecto de orzamentos, o mesmo pasa cos concelleiros concelleiras non adscritas. Entón, nós somos optimistas para chegar, digamos, a un acordo ou que voten a favor dos mesmos, non? Porque ese é o traballo que levamos facendo desde hai bastantes meses. Vexo moi convencido de que o Partido Socialista sí que vai a votar a favor, pero vexo a unha concelleira moi indignada con estes orzamentos. Vostede está moi convencido de que sí que vai a ser a favor e que todo vai ir para adiante. A verdade é que estamos moi acostumados a iso. Non hai diálogo co Partido Popular, xa nada, pero non hai diálogo cos seus... Eso é mentira, señora Barcia. Non eso é hai mentira. diálogo. A ver, non hai diálogo. A ver, dígame cando hai diálogo. Pois por exemplo, no caso non hai diálogo, a última, señor César. Estaba explico. falando eu, Pero despois fale vostede. Preguntoume cando hai diálogo. Non buscan consenso, a ver, solo buscan titulares. Quixemos pagar unhas facturas de casi 1 millón de euros. Negociáronse coa súa compañeira que defende as cuestións económicas orzamentarias. Falei eu persoalmente co señor Berea e comprometeuse a revisar. Estamos falando de orzamentos, señor. A ver, estamos falando de cartos, e por exemplo, o pagamento de facturas e cartos que vostedes votaron en contra. Non sei cantas veces que nos pasasen que a vamos negociar documentación con vostedes? Os que minten son vostedes, Non porque din que van facer unha cousa e despois fan outra no pleno. Eso é o que fan. E claro, como aprendices de Güeves, pensan que con repetir unha mentira moitas veces que se vai convertir nunha verdade. Non vai ser así, que teñen que contar. E iso é unha pena e unha mágoa, porque o que están facendo é acabar con esta cidade ainda máis. Porque o Partido Popular negociamos tamén. Non negociades. Marta Val, hai moitas alusións o que pode facer o sentido do voto. Non sei se este o foro, pero non sei que pode adiantar. En primeiro lugar, quero decir que eu indignada non estou. Pois parece que sí. No, bueno, o debate a veces leva a donde leva, pero indignada ni moito menos, para nada estou. Nos, insisto, temos que ver o detalle. Somos da opinión de que non por gastar máis se xestiona mellor, e iso é un punto importante. E, de feito, xa vixemos que nos preocupa a baixada importante que hai no anexo de investimentos. Desde o noso humilde punto de vista, temos preocupación por os novos fondos europeos e temos preocupación pola capacidade do goberno para captar novos fondos europeos. Eso é unha preocupación e, ademais, que se pon de manifesto neste orzamento.
estamos á espera de que o Goberno nos transparente o plan de acción integral, pero é algo que nos preocupa. E tamén nos preocupa que ademais de unha baixada importante do anexo de investimentos, pois non vemos ningún elemento de dinamización económica. Non hai nada novo ao respecto, a pesar de que se algo necesita Santiago precisamente é esa dinamización económica e avanzar en esa diversificación económica. Tamén é importante o sentido do voto do grupo do edil, concelleiro e concelleiras de non adscritos. Entendo que nesas negociacións que se fan dentro do grupo de goberno son de forma individual, con non adscritos e co PSOE. Non houve unha conversa de orzamentos conxunta. Aquí a señora Val, Marta Val, non houbo ningún tipo de conversación con non adscritos. Pode certificar ela perfecto. O Partido Socialista e o Partido Socialista e o Grupo Municipal Socialista e o Grupo Municipal Socialista, e xa coñecedes perfectamente a composición do Grupo Municipal Socialista, o sea, non hai conversas conxuntas entre varias forzas. Está o dicindo ela, non? Non hai. Vamos, desde logo... Vale, que non sei, non estou dentro, non sei se se negocia a nivel individual, por forzas, ou aqueles que se presupoñen que teñen que estar de acordo para sacar adiante. Penso que a cidadanía entendería, non? Que estiveran nunha mesma reunión para debatir, pero non se fai. No, fíxose por separado. Vale. Perfecto, a negociación foi por separado, pero asumíronse moitas demandas tanto do Partido Socialista como dos concelleiros non adscritos. Eso é así acaba de recoñecer a señora Val. Perfecto, pois últimas conclusións, quería vostede falar. A ver, en canto ao tema das cifras do orzamento, a señora Val recoñecerá que hai cifras que coñece, non? Nos estamos blindando o orzamento, como decíamos, para unha serie de servizos, por exemplo, a edad, con respecto ao que levaba vostede no orzamento de 2022, aumentan 4.200.000. Sogama, algo que nos veu imposto pola Xunta, o tasazo de Sogama, aumenta Sogama en 3,7 millóns de euros con respecto a 2022. Por exemplo, SAF, 2.900.000 con respecto a 2022. Alumeado público, 2.100.000 con respecto a 2022. Transporte público, 1.700.000. Estas cifras as coñece o Partido Socialista e son cifras que eles tamén, pois, penso que non poden negar que teñen que ir no orzamento estes grandes gastos. Eu insisto no que dixen ao principio, non por gastar máis se gasta mellor, se xestiona mellor. Pero que son gastos obrigatorios, senón que quedamos en depuración, quedamos en transporte, quedamos en alumeado público. Xa estamos sin el. Insisto no que acabo de decir. Estamos sin alumeado en transporte. Non por gastar máis se xestiona mellor. María, eso é importante. Sí. Xa para ir concluindo, últimos minutos. De forma moi breve, non? Voume centrar de novo na vocera do Partido Socialista, na señora Val, non porque pois teña un interés especial en vostedes, senón porque o Partido Popular nada dixo sobre os orzamentos e, por tanto, nada lle podemos contraargumentar, máis que insultar. Por eso non podo pois, falar. Nada diso, non ten postura sobre os orzamentos, entón voulle contestar o Partido Socialista, non? Vostede comezou a intervención nesa tertulia dicindo que os orzamentos non eran ambiciosos. Foi o que vostede dixo aquí e foi o que saiu nos medios estes días. E cando lle demostramos que realmente son ambiciosos porque teñen como mínimo máis de 20 millóns de euros que o que tiña o orzamento do Partido Socialista último, entonces vostede xa non lle preocupa a ambición, senón que di non por ter máis orzamento as cuestións e as políticas van a mellor. Eu eso podo yo entender a medias. En parte é certo, ti podes ter un orzamento e non por ter un número, un documento nun papel, pois vai a mellor e se realizan as políticas públicas. Pero tamén é certo que se non tes ese orzamento, se non tes esa ferramenta indispensable que coloca 1 millón para a Casa dos Maiores, 3 millóns para o Servizo Ciudadano Fogar, 1 millón de máis para becas de comedor escolar, 8 millóns que é o doble que tiña o Partido Socialista para o transporte público. Sen iso, nunca poderás facer nada, non poderás ir a mellor. Entón, eu entendo que o Partido Socialista está agora mesmo nunha situación delicada e difícil, porque o orzamento claramente é máis ambicioso. Por un lado, nos
nos din, non é ambicioso, pero por outro lado critican as políticas que foron continuistas, que está ben ser continuista cando o que se facía estaba ben feito. E eu, pois, o que pediría, e con isto remato, é que sesamos responsables como forzas políticas, porque o que é evidente é que se non hai orzamentos, non hai fondos para executar, e, por tanto, moitas políticas importantes para Santiago quedarán sin facer. Queda un minuto, xa para ir brevemente, se nese pleno próximo, que aínda non hai data, non hai maioría suficiente, a alcaldesa anunciou unha moción de confianza, volvo repito, a cuestión de confianza, perdón. Isto deriva en conversacións entre a oposición para presentar unha alternativa de alcalde ou alcaldesa, se non hai unha moción de censura aprobaríanse de xeito xa oficial, non, estes orzamentos. Isto é así? É así. Bueno, pois última valoración, Marta, que pedía... Nada, moi breve. A ambición require boa xestión. Insistimos no que acabo de decir, non por meter máis cartos hai mellor xestión, e dende logo falta ambición porque hai unha ausencia bastante importante de políticas transformadoras. Este vai ser o último orzamento previsiblemente do actual mandato, entonces desde logo por eso nos preocupa e queremos poñer o foco na falta de ambición que inicialmente, e insisto, á espera de ver o que a letra, todo o detalle do proxecto de orzamentos, incluso de coñecer a proposta que acaba de adiantar aquí a concelleira María Rozas en materia de dinamización económica, pois, a espera de todo eso, a nosa postura é que de momento, bueno, necesitamos analizalo con detalle e nos parecen, dende logo, uns orzamentos pouco ambiciosos. Non pesa máis o sí ou pesa máis o non agora mesmo? De momento, é o que lles podo decir. Temos que analizalo en detalle e nos parecen, de momento, orzamentos pouco ambiciosos, á espera de ver todo o proxecto de orzamentos e ver estas novidades que nos está avanzando ahora o Goberno Municipal. A ver, un dato sobre a xestión. A señora Val deixou a execución de orzamento de investimentos nun 16%. Nos estamos nun 25%. Isto é casi duplicar a xestión. Alguén quere decir algo máis? Nerea, brevemente, Nada. 10 segundos. Volvemos a decir que descoñecemos os orzamentos, o que temos claro que hai un oscurantismo total, descoñecemos todo, non hai consenso e solo hai titulares, e isto peligra para a cidade. E se vos decides que tedes que ser responsables, empezade vos sendo responsables, que sodes os que estades gobernando a cidade de Compostela. María Rozas, Compostela Berta, Nerea Barcia, Partido Popular, PSDG, PSOE, Marta Val, Manuel César, BNG, graciñas. Moito Moitas obrigado. gracias. Boa semana. Grazas. Boa semana, gracias.